O Concello de Ribeira vende informar do comezo dunha actuación dirixida a instalar unha rede de saneamento na zona de Corrubedo, coñecida como Pedra do Pino, moi próxima á Praia da Ladeira. O objetivo desta actuación, moi demandada polos veciños, reside en dotar este lugar dun servizo da que actualmente carece. Disporanse dous colectores de PVC de 315 milímetros de diámetro e de longitude de 69,138 metros, ata sumar 207 metros. Logo, reporar o pavimento existente. A obra foi asudicada á empresa Marqués de Marancán SL por un importe de 12.622 euros.